piscina es grandísima de xogar. É un sitio moi grande para xogar e temos pouco tempo. Son tantas cousas que non sei por onde empezar. A min gustame moito ese red. Pois eu quero xogar con muñecas. Eu quero xogar cos puzzles. Eu tamén. Temos moitos xogos, non sei por onde empezar. É un lugar fabuloso, pero necesita un pouco de limpeza. Pois eu non a vou limpar. Voy a xogar con as colchonetas. Pois non sei que estamos esperando para empezar a xogar. Eu vou xogar. Porque me he caído. Claro, normal. Se xogamos ao tolo, normal que pase isto. Debemos organizarnos. O primeiro será recoller.
Adiós, gracias. É que si todos nos organizamos podemos disfrutar. Chao. Chao.